26ª Feira do Viño de Valdeorras. Este evento non só é unha mostra da riqueza destes viños, senón tamén un reflexo da alma e da historia desta terra, da súa xente e da súa tradición vitivinícola, que se remonta á etapa do Imperio Romano. Os romanos chegaron buscando ouro e acabaron plantando vides, construindo lagares e iniciando unha cultura na contorna do viño que perdura ata o día de hoxe. Polo tanto, Valdeorras é sinónimo de calidade dende hai séculos. Os peregrinos que transitaban polo camiño de Santiago xa falaban do exquisito viño que se facía nestas terras e da beleza das montañas e dos vales atravesados polo Sil. A orografía e o clima son dous elementos fundamentais para que o viño de Valdeorras teña o corpo e a variedade de gustos que o caracteriza. Pero se hai algo que o fai especial é a paixón e o compromiso de xeracións de viticultores que coidaron con mimo as viñas, transmitindo o seu legado de pais a fillos.